na ría de Muros e Noia hai un problema cunha mina, que é, como dicía, a mina de San Fins. Esa mina leva pechada un montón de anos, extracción de wolframio, cobre, cadmio, etc. Esos metales pesados quedaron acumulados nas galerías da mina, esa mina ora ten agua, da chuvia e todos esos restos. Pois o que pretenden é reactivar esa mina, toda esa agua, botala ao mar. Co consecuente, nin filtros, nada, non. Os valores desa agua medíronse, superan por 8 os valores de metales pesados na agua, que son unha barbaridade. O sea, unha barbaridade. E iso o que vai facer é que se peche o banco marisqueiro, porque o berberecho, a ameixa, mexillón, son filtradores. Chupan eso, acabouse, xa non se pode nin extraer nada, non. Nin o baño, E canta xente podería quedar sin traballo? Si contamos todos os oficios relacionados co mar, máis de 5.000 persoas. 5.000 familias, que non é unha persona sola. E se é solo no sector marisquero, 1.500 familias. Ponlle 2-3 membros. Eso todo é sumar. Unha parte fundamental da economía, non? Desa zona. Noia, Muros, Portosín, Porto do Son, todos os pueblos da ría quedarían en nada.